Ferrol 1, Ourense 1, Sporting B 2, Unión Deportiva Logroñés 1, Oviedo 4, Enoja 0, Burgos 3, descansou nesta xornada o tropezón. Xa está connosco Gustavo Varela. Gustavo, non gañou ningún dos galegos nesta xornada na segunda B. Supoño que será por casualidade, pero a xornada na que gañan todos os de primeiras segunda división non gaña ningún en segunda B. O que pasa é que sí que é certo que o empate do derbi entre o Coruxo e o Racing de Ferrol fai que os dous chegan nunha boa senda. Sí, ademais o Racing e o Coruxo chegaban nun gran momento de forma, disputaron un derbi de poder a poder e o resultado, Tito, foi xusto. Creo que sí. Nun campo no que era complicado, moi complicado xogar. Sí, hoxe vamos a ver dous campos onde se nota que estamos en Galicia, porque fai o fútbol combinativo moito máis Imos ver tres, Tito, difícil. porque hai outro na Asturias Bueno, espectacular. claro, ese ainda non vi. Bueno, estamos a ver as imaxes, as mellores imaxes do Coruxo Racing, esta primeira oportunidade para Pedro Vázquez, que saca aí baixo paus Antonio, e aos 23 minutos marcaba o Racing que lembramos leva 11 xornadas sen perder, 8 vitorias e con este 3 empates, e no caso de gañar, mesmo se podría poñer como líder. Marcou Marcos Álvarez, exxogador do Coruxo, Tito, e que leva non marcara ningún gol na primeira volta e leva 3 partidos seguidos marcando. Leva un mes impresionante, sobre todo o mérito para min do Racing, é que ia con moitas baixas, puido, bueno, aguantar. Aí temos ese afeccionado que estaba alporizado porque entendía como penalti esa man de Antonio. O balón eu creo que ten a man pegadiño ao corpo. E despois na segunda parte arriscou moito Rafa Sáez, hai que dicilo, porque quitou 2 xogadores defensivos e puxo 2 xogadores netamente ofensivos e chegou ao froito, que foi o gol de Antúnez. A verdade é que o Coruxo está rematando os partidos moi forte, non? Porque vai por detrás do marcador e sempre está, polo menos, igualándolo. Leva 4 xornadas sen perder, Tito, e nas 4 empezou perdendo os partidos. Iso é un síntoma de fortaleza mental. Que acción máis curiosa esta. Estamos a ver Camacho que se tivo que quitar o balón de Pero bueno, arriba. fixo ben, porque había dúbida, sair da área co balón coa man. E aí estamos a ver, última acción, ese paradón de Camacho despois do lanzamento de Reguero. Ao final, empate, deixou satisfeito os dous equipos. Hoxe o Terro de Xogo luciu bastante, un espectáculo que podía ser incluso moito mellor do que foi. Foi bo, porque ao final houve unha loita importante, unha loita de ti a ti durante os 90 minutos, e por que houve 2 goles, polo tanto, creo que o partido lle faltou un poquinho a pizca de espectáculo, pero emoción creo que lle sobrou. A clave do partido está nesas oportunidades que tivemos na primeira parte que quizá non fomos capaces de materializar. Está claro que se chegamos ao descanso con 2-0 en vez de con 1-0, o partido sería un pouco diferente, pero bueno, nós estamos contentos polo punto porque consideramos que é un punto difícil de conseguir. E aí temos a Fernando. Comentou na Radio Galega que este puido ser seu último partido no Coruxo. Fálase que hai 2 equipos de segunda división A seguindo. Falamos co presidente do Coruxo, con Gustavo Falque. El díxonos que ninguén a día de hoxe se dirixira ao Coruxo, que se quería facer algo había que facelo canto antes, porque lóxicamente estamos a 26 de xaneiro e o Coruxo se perde o seu porteiro titular, ten que reaccionar, e dicir que ademais ten que ser unha oferta que o compense, e fálase que 2 equipos poden querer a Fernando. Hai 2 equipos que poden estar buscando un porteiro, Tito. O Eibar, que acaba de perder a un galego, a Diego Rivas, e o Deportivo no caso de que Germán Lux sexa unha lesión importante. Non sei se ves a Fernando como un relevo de garantías. Sí, sobre todo porque, bueno, iría a desempeñar unha función clara que sería ese soporte ao primeiro portero en principio que teñen. Reúne para mí 2 cualidades, ten experiencia e un portero que estou convencido que ten o nivel para poder xogar aí arriba. Tería o Deportivo unha vantaxe se a lesión de Luz é moi grave, tería algo máis de tempo para realizar a fichaxe, porque podería cubrir ese posto en calquera momento. Veremos o que acontece. Bueno, foron declaracións de Fernando, repetimos esta tarde na Radio Galega. Continuamos con ese partido de fútbol praia, case que hai no Couto, todas as semanas que xogan ali, en contra do Ourense. Que claramente está prexudicando ao Clube Deportivo Ourense. Clarísimamente, o espectáculo, en este caso, o Ourense. Sí, o Clube Deportivo Ourense, que ten que levar sempre que xogan a casa a iniciativa, sempre o dicimos, pero é que... nunca mellor dito, as imaxes... É o momento de que isto cambie radicalmente. E outro xogador lesionado. Lesión de Portela. Claro, é que ao final ese campo castígate moitísimo, porque, mira, 2 semanas, 2 xogadores lesionados. E que hai momentos nos que ves como o balón é ingobernable, que prácticamente os xogadores vense obrigados a metelo ben moi abaixo para intentar erguelo, en fin. Aí sí conseguiu gobernalo, aquí sí. Iker Alegre.
Quizáis na parte que está mellor, Sí. daquela zona do terreo de xogo. Xogador fantástico, recorte coa perna dereita e marca coa perna esquerda. Poñíaselle todo de cara ao Club Deportivo Ourense cando só levaban 6 minutos, pero os 8 minutos, ese toque de cabeza no punto de penalti e acaba marcando Alberto. Sen dúbida foi un mazazo para un Ourense que está a pasar por uns momentos complicados, Tito. E sobre todo na casa, non? Que sempre foi solvente últimamente, está, pois bueno, costándolle, posiblemente o campo influya porque creo que eso condiciona o seu fútbol. Problemas económicos, Sí. impagos, aínda que, bueno, todos din que unha vez que se sae o céspede, esquécense eses problemas. Pero a cabeza... Mira, un dos moitos homenaxes a Abreu que hubo nesta xornada. Yacín. Sabemos antes a Renela, neste caso Yacín. Oportunidade clarísima para o Sporting, bueno, foi un tome e daca, partido con moitas ocasións para o Ourense, ocasións para o Sporting, e un partido que se decidiu na segunda metade. Aí están as protestas de Luisito co árbitro. Primeiro, oportunidade de Javi Hernández, o remate que se vai ao pau, aquí puido chegar o 2-1 a prol de Clube Deportivo Ourense e o que acabaría chegando foi o 1-2 pro Sporting B. Nese pase cara a Campillo, o balón bota de calquera maneira. Que bota ese balón, claro. Sí, aí, bueno, home, Adrián confiouse de que o campo iba a estar ben, pero claro, un pase horizontal nesas circunstancias como está o campo, pois ao final acabou como acabou. Acabou recuperando a pelota Johnny, que fixo o que sería xa definitivo 1-2, e non é a primeira xogada deste tipo que vemos no Couto, non é a primeira acción deste estilo que lle custa puntos o equipo de Luisito. O partido perdímolo nós, non gañaron eles, perdímolo nós. Para marcarnos unha ocasión, hoxe que a primeira que tivemos a metimos e depois non fomos quen de... Ao minuto xa nos empataron, e iso fixenos moitísimo dano. Despois, sobre todo, que estás sin Josu, estás sin Pinillos, estás sin Juan Martínez, e lesionarse che Portela, son moitas baixas, sobre todo na línea defensiva, e o acusamos. El equipo hay momentos que juega bien, pero suele tener errores que los pagamos y estamos viendo que nos están costando mucho pues no cometer esos errores. Bo partido este do Carlos Tertiere para a vindeira semana na Liga das Cidades. Oviedo Clube Deportivo Ourense. Seguimos co repaso a segunda división B. Imos co Avilés Compostela, un partido no que o equipo sontiagués, despois de ir perdendo por 2-0, perdou moito na segunda metade. Perdón, eu creo que o Compostela ten que mirar ese gafe que, bueno, que padece nos partidos cando xoga fora da casa, Tito, porque xa empeza a ser increíble. A verdade é que a primeira parte non... O Avilés estivo bastante ben, vamos a decirlo así, que creo que foi mérito do Avilés. E na segunda o Compo saliu en tromba, tivo ocasións, pudo haber empatado o partido e ao final, pois, bueno, levou ese 3-1, pero a verdade é que non é susto o marcador co que pasou no campo. Estamos a ver o gol dun xogador que está impresionando esta temporada nesta categoría, que é Alex Arias, fantástico. Vémolo sempre contra os equipos galegos, en todos os partidos que tivemos a oportunidade de ver do Avilés, Alex Arias sempre é o xogador máis destacado. E este é a xogada do 2-0. Non o marcou Cristiano, de chilena. Se chega a parar o gardameta do Compo, se enfadaríase. Seguro. Cristian, que outro gol. Gran gol de Cristian, despois dese centro, pouco puido facer Adrián, e como dicía Tito, a reacción do Compostela na segunda parte, fenomenal. Estamos a ver esa acción de Jimmy, o balón que lle chega a Joselu, e o que acaba marcando é Jordan de cabeza. E con moito tempo por diante, porque recortou diferenzas no minuto 10 desa segundo tempo. E o Compostela tivo ocasións moi claras, vamos ver un par de exemplos para facer o empate a 2, que seguramente tería sido o resultado máis xusto. Dicir que Freddy moveu o banco, fixo 2 trocos no descanso, intentou buscar unha reacción e atopouna. Arriscou, porque chegou a xogar con Javé de medio centro, vamos a decirlo así. A verdade é que saiu ben os 25 minutos que o Compos casi encerrou o Avilés. E o herói do partido, pouco menos que foi Ángel Díaz, este rapaz que lembrarán os afeccionados ao fútbol galego que estivo no Montañeiros. Sí, dai foi o Atlético de Madrid.
Dous paradóns de Ángel Díaz e ao final outro ex dun equipo galego como é Javi Camochu no medio do diluvio acaba facendo o que sería definitivo 3-1, sorte pro Compos que da parte baixa non gañou ningún rival. Temos unha clasificación tamén moi apretada na segunda B que despois veremos. Están moi xuntiños aí equipos como Compostela, Coruxo e un Celta B que empatou nesta xornada Gus no desplazamento a Luanco noutro campo tamén bastante desastroso. Este para ensinarlle a Tito que non son que non só en Galicia hai malos campos, que tamén Asturias, bueno, padece unhas condicións de tempo bastante similares ás nosas. Un partido, o que pasa é que no campo do Marino, se non está así o campo, non vai xogar ali. Non, é verdad. Ese campo leva así toda a vida, no verán e no inverno. É que creo que nos últimos 20 anos que pode ser que andivera por ali a primeira vez non cambiou nin a publicidade. Ocasión clarísima de Borja Iglesias para facer o 0-1 e do que puido ser o 0-1 o 1-0. Ese remate de cabeza de Jandrín que adiantaba o Marino de Luanco, pouco puido facer a contrapé Rubén Blanco. Un rival directo, Marino, que sempre parece que vai a descender, pero aférrase a categoría, sobre todo, grazas aos puntos que saca no seu campo. Outra ocasión e outro gol de Borja Iglesias anulado. Fora de xogo, non... Moi dubidoso, Sí. Complicado, dende logo, complicado de saber con ese plano. E merecía o gol Borja Iglesias, que chegou na segunda metade. Antes, oportunidade, remate o pau de Chus Evia. Oportunidade clarísima pro Marino. Pasaron a primeira metade do que puido ser o gol do rival, pasouse o gol do outro equipo. Neste caso, o gol do Celta B, golazo. O peito, Outro gran centro, Toureiro. Golazo co peito, era o recurso que tiña Borja. A igual meter a cabeza non podía precisar o remate. Ahora, foi o día dos centros, xa o ditito. O centro de Maceira, medio gol de Maceira, e o outro para Borja Iglesias, que marca o seu 7º gol no que levamos de temporada. E oportunidades pro Celta B, esta de Taylor. A verdade é que puido levar incluso os 3 puntos o Celta B, como dicimos, un partido que estivo marcado, condicionado polo terreo de xogo. Pero no podemos poner excusa, ¿no? Hace 15 días jugamos en un césped peor como Orense, no supimos adaptarnos y no pusimos excusa. Hoy tampoco, hubiésemos ganado, hubiésemos perdido, es lo que hay y si los jugadores jóvenes quieren ser profesionales tienen que acostumbrarse. Me parece fantástica esta declaración de David de Dios, sen excusas. Charlie. Pois nas redes, bastantes ánimos para o Racing de Ferrol pola campaña que está facendo. Unha pregunta rápida para Tito, se non pensas que, di Manuel, se non pensas que o Compostela depende demasiado de Joselu, a solución sería fichar outro dianteiro. Bueno, alguén que acompañe, di exactamente. Home, non creo que o problema do Compos sea o gol. A verdade é que está xerando moitas ocasións e non está sacando a eficacia de todas, non? Pero bueno, non penso que o maior problema do Compos sea arriba. Creo que está ben acompañado. E ben, falábamos de campos en mal estado, falabades de campos en mal estado, pois mirade isto. Mirade o que pasou en Noja. A ver se se pode ver ben a foto, mira como estaba o campo. Ten a súa explicación, ten a súa explicación. Na teoría non pasou como en Asturias ou como en Galicia, non choveu nos últimos 2 días, disque, polo menos tanto como para que estexa así o campo. Pode ser intencionado, tan só ten a 7 xogadores agora mesmo, no? O equipo en plantel, hai moitísimos problemas e tivo que retrasarse ese partido ante Burgos moitísimo tempo porque estaba o campo, Gus, completamente encharcado. Había 2 cuartas de auga. Sí, de feito, a hora do partido foi cambiando. Despois, un momento dado da tarde, era as 5:10, en fin, foi un pouco surrealista. Ao final, o Noja non se librou e perdeu o partido. Bueno, pois nada, tempo para repasar esa clasificación da segunda B. Unha clasificación na que temos os 2 Racings aí encaramados en todo o alto da táboa, o de Santander e o de Ferrol, os 2 con 41 puntos, e Guijuelo 39 e Oviedo 38 toman distanza respecto aos seus rivais. O Avilés e o Burgos con 34 serían os seguintes, e por aí aparece o Clube Deportivo Ourense despois desta xeira última de resultados, algo descolgado, ten a ocasión